Moi bons días, benvidos a esta celebración de hoxe que retoma o encontro entre dúas localidades que en dous países veciños comparten un mesmo nome. Hoxe celebramos de novo o hermanamiento entre Gondomar de Portugal e máis Gondomar aquí en España. Acompáñannos distintas personalidades da Cámara Municipal de Gondomar en Portugal e máis a presidenta da Diputación de Pontevedra. Ambas entidades tan satisfeitas como a nós de darlle unha forma renovada a un novo hermanamento que no día de hoxe se presenta. A banda de música da Agrupación Musical de Vincios ofrécenos un pasodoble chamado Gondomar, dando así a benvida e abrendo este acto.
Esta magnífica peza, o Paso Doble de Gondomar, foi escrita fai máis de 50 anos por un veciño de aquí, Germán Lago, que quiso deixar nunha partitura o que era a alegría da paisaxe e das persoas que vivían en Gondomar, que mesmo poderían ser as persoas de Gondomar a nas orillas do Duero. A continuación, o señor alcalde, don Francisco Ferreira, vailles dar a benvida tamén aos nosos veciños portugueses e explicarnos algo máis deste novo hermanamento. Moi bons días, gracias de corazón por estar aquí todos hoxe da Plaza do Concello, da Praza da Paradela. Grazas tamén a todas as autoridades civís e militares que nos acompañan hoxe en este acto, en este día tan significativo para os dous povos irmáns Gondomar de Portugal e Gondomar de España, de Galiza. Grazas ao seu presidente da Cámara, a Marcos Martís. Grazas tamén ao seu compañeiro de corporación, concelleiro, Carlos Brais, a súa dona, a dona do presidente da Cámara, perdón, o alcalde de Nigrán, a corporación municipal, presidente da Asociación de Empresarios do Valmiñor, dos centros culturais, o xuiz de paz titular, o sustituto, en especial a Garda Civil, que tamén está, en especial, por suposto, a nosa queridísima amiga presidenta da Diputación, Carmela Silva, que nos acompaña en este magnífico acto e que nos vai acompañar ao longo de toda a mañán. Primeiro aquí, en este acto tan bonito, e vos direi por qué, e logo da festa da Rosquilla, esa festa gastronómica de interés cultural a nivel galego que se recupera despois de moitos anos. Pero tamén recuperamos, que é o caso que nos trai en este mismo momento aquí, o hermanamiento entre dous povos amigos, entre dous povos irmáns, entre eses concellos que levan o mismo nome e que levamos a mesma sangue, que é ese Gondomar de Portugal, ese pequeniño pobo insignificativo de casi 200.000 habitantes que temos aí ao lado, que cada vez que falamos del pensamos que nós somos os grandes e eles son os pequenos. Non se trata de quen é máis grande ni quen é máis pequeno, pero Gondomar é un gran pobo, ten un gran alcalde, ten unha gran corporación e, dende logo, ten moitas raíces e moitos vínculos con este concello. Levamos moitos anos xa celebrando un hermanamiento entre estes dous concellos, pero por cuestións que moitas veces non entendemos, se romperon os lazos e levamos máis de 20 anos sin celebrar este encontro. Marcos, 20 anos. Eu sei que houve moitos esforzos por parte da Cámara Municipal de Portugal para retomar este acto, pero non foi posible. Agora, sí, unha vez aquí xuntos, os dous povos, eu sei que isto vai ter continuidade e para nós é verdadeiramente un placer poder contar con vos, poder contar con Gondomar, e temos que estreitar moito máis os lazos, como antiguamente se facían. Eu lembro e falo con moitos que hoxe teñen 30 e tantos anos, ou 40, que lembran de ir de pequeniños a ese pobo, a Gondomar, e ter amigos en común, e ter incluso espacios de convivencia, intercambio deportivos, cultural, gastronómicos, etc. Bueno, para nós era todo un reto nada máis chegar a este concello, a este goberno, unir esos lazos cos nosos irmáns de Portugal. Hoxe é unha realidade, estamos aquí, polo tanto é un día para min moi feliz, e eu creo que para todos os veciños de Gondomar, porque verdadeiramente somos irmáns, verdadeiramente somos amigos, temos moito en común, estamos no mesmo espacio e temos moitos vínculos. E, ademais, iso que temos que fomentar moitas veces desde as institucións, os lazos de amistad, de concordia, de tranquilidade e evitar moitas liortas que moitas veces son innecesarias. Bueno, sin máis, porque eu sei que o momento é delicado porque fai calor, temos moito que facer durante todo este día e eu quería pedirlle ao presidente da Cámara Municipal de Gondomar, a Carlos Martís, a Marcos Martís, que subira aquí. Nos, en nome do pobo de Gondomar, queremos ter un agasallo con el e tamén lle queremos pedir que nos asine o noso libro de ouro, o noso libro de honras, cunha dedicatoria para o pobo de Gondomar, de aquí de España.
esta figura vai para Portugal do nome de todo o Concello de Gondomar. Marcos, un placer terte aquí, amigo, irmán. Isto do nome de Gondomar. Está pensado para eso. Espera. Vamos a pedir que asine do libro. Non lle vamos a pedir que nos diga o que vai a por, porque eso xa é cousa del, despois leémolo. E ao mesmo tempo, tamén, unha vez que acabe de asinar, Marco, quero que teñas unhas palabras co pobo de Gondomar, como presidente da Cámara. Moitas grazas de verdad por estar aquí, de verdad. Então, buenos dias e bom dia a todas e a todos. Senhora, como quiseres. Senhora Presidente da Deputação, caro Alcaide Francisco Ferreira, meu amigo Paco, caros conselheiros, caro vereador também da Câmara de Gondomar, a todas as autoridades aqui presentes, se me permitem, eu vou só ler o que escrevi aqui nestas pequenas linhas, que diz assim: é com enorme honra e responsabilidade que hoje, mais de 20 anos depois, retomamos a germinação e a ligação fraterna entre os povos de Gondomar de Portugal e Gondomar de Espanha. Assumo o compromisso de retomar a sério esta germinação em respeito pela história e em prol de uma verdadeira intercâmbio cultural, desportivo, institucional e de amizade e interajuda. E é de facto isto, meus caros, que estamos aqui a fazer. A verdade é que muitas vezes a política funciona bem, outras vezes funciona mal, e a democracia às vezes prejudica aquilo que o passado construiu. E a verdade é que nós, que em Gondomar estamos em funções há mais de 3 anos, tentamos, logo no início do mandato, retomar não só esta, como outras germinações. E a verdade é que, apesar de insistências, com Gondomar nunca tinha sido possível. Felizmente foi possível, há uns meses atrás, fruto de outras ligações entre as polícias, retomarmos esta ligação, e quando conversei com o Sr. Alcaide, com o Paco, permita assim este carinho, dissemos logo, não, vamos retomar a sério, e no dia 2 de julho, apesar de em Gondomar, em Portugal, hoje ser um dia com muitas festas, com muitas procissões, e também estamos em período de campanha eleitoral, disse, não, vamos lá por respeito, porque se alguém interrompeu a história, e só há 23 anos é que veio cá um Presidente de Câmara, durante os últimos 23 não veio ninguém, nós estamos cá para retomar a história, e é por isso que estamos aqui hoje, em nome da colaboração, da vizinhança, mas acima de tudo da história que nos liga, da origem do nome, da origem dos povos, mas acima de tudo daquilo que podemos promover. Eu hoje tenho na Câmara, por exemplo, um colega meu vereador, o vice-presidente, que se lembra, quando tinha 10 anos, vir aqui, num intercâmbio, jogar basquete contra Gondomar de Espanha. E hoje também queremos dar um sinal de retoma e trouxemos também o Grupo Folclórico de San Cosme, que é um dos nossos ex-libris, para vir cá também atuar e com isto darmos início a um verdadeiro intercâmbio que se mantenha, que, independentemente do resultado das eleições de 1 de outubro, que eu espero que sejam positivas para mim e para a minha equipa, mas independentemente desse resultado, que de facto Gondomar Portugal e Gondomar de Espanha retomem a ligação fraterna, porque todos temos a aprender uns com os outros. E, meu caro Alcaide, aqui não há maiores nem mais pequenos. Pode haver realidades diferentes, mas a verdade é que, se tivermos vontade, se tivermos empenho, todos juntos construímos aquilo que é o futuro do nosso Concelho e da nossa terra e o futuro aqui também do Concelho de Gondomar. E esse compromisso que institucionalmente e pessoalmente quero aqui deixar, e com o compromisso também de que em outubro, depois da árdua batalha que vamos ter, cá voltaremos com todo o gosto para dizer valeu a pena e prazer para continuar. Obrigado por tudo, bem-ajam, e queria também retribuir ao Alcaide, Paco, por favor, com uma coisa muito simbólica para nós, que é uma garrafa do vinho do Porto, um vinho do Porto que é feito nas encostas do Douro, que era transportado historicamente até a cidade do Porto, passando por Gondomar, mas com uma edição especial que tem no rótulo um título que nós hoje temos este ano, que Gondomar é, em Portugal, a cidade europeia do desporto de 2017, e é uma edição especial. Paco, muito obrigado. Viva Gondomar!
Moitas gracias. A peza que acabamos de escoitar é nada menos que o himno portugués. Gracias. A continuación, quero vos presentar, por favor, a presidenta da Diputación de Pontevedra, dona Carmela Silva, que tamén nos acompaña hoxe. A Diputación de Pontevedra é unha das entidades galegas máis activas no desenvolvemento da acción exterior de Galicia, especialmente con Portugal. É unha forte promotora deste movemento que mira favorablemente a Portugal e as accións que achegan as cualidades comúns que nos unen a estes dous povos. Tamén ela ten unhas palabras para dedicarnos. Por favor, Carmela. Moitas gracias. Bos días, gondomareñas e gondomareños. Bos días, alcalde, presidente da Cámara Municipal de Gondomar de Portugal. É un inmenso prazer compartir contigo, co vereador que te acompaña, coa túa dona, un día tan especial para Gondomar de Pontevedra. Querido Paco Ferreira, ao longo desta mañán vou ter que darte as gracias moitas veces. Quero comenzar dando ya agora nesta miña primeira intervención. Certamente a min este me parece un acto moi emocionante. O mundo somente se avanzou cando os povos se puxeron de acordo para crear espacios comuns, proxectos comuns, cando foron capaces de hermanarse para poñer en común todo aquelo que permite sumar sinerxias e crecer xuntos. Certamente esta provincia, a provincia de Pontevedra, ten unha enorme relación con Portugal. Moitos dos proxectos europeos que estamos a desenvolver, os estamos a desenvolver da man dos nosos veciños e amigos portugueses. Proxectos para poñer en marcha actividade económica, crecimiento económico, crear emprego, para seguir mantendo os nosos e infinitos lazos culturais. Temos unha lingua común, polo tanto, a lingua que é a que crea o pensamento fai que teñamos un pensamento común, temos unha historia común, moitas veces non tan afortunada como agora, pero agora sí. Agora temos unha grande relación. Así que hoxe é un día moi importante para Gondomar en Portugal, para Gondomar en Pontevedra, pero é un día moi importante para toda a provincia e para toda Galicia. Nós somos moi conscientes de que o sur de Galicia e o norte de Portugal xuntos son capaces, serán capaces de crear espacios de desenvolvemento donde mereza a pena máis vivir do que todavía se a merece, porque vivimos nun paraíso. O sur de Galicia e o norte de Portugal son un paraíso paisaxístico, son un paraíso arquitectónico, son un paraíso natural e, sobre todo, teñen moi boa xente, moi boas veciñas e moi bons veciños. Así que hoxe tamén o que facemos aquí é eso, é darnos a man as veciñas e os veciños dos dous Gondomar para seguir mantendo esta relación, que é unha relación de hermanamento, pero que ten que ser unha relación de crecemento conxunto. É un enorme honor poder participar persoalmente neste hermanamento. Remato saudando tamén a Guardia Civil que hoxe nos acompaña, meu querido Antonio, ao conxunto da corporación, o meu queridísimo alcalde de Nigrán, a todos os representantes empresariais, culturais de Gondomar, a esta extraordinaria banda de música de Vincios, tamén a Portugal e a España. Nos une a nosa pasión pola música e as bandas son unha das nosas identidade, non? É algo tradicional, forma parte do que somos. Gondomar de Portugal e Gondomar de Pontevedra, noraboa,
Hoxe é un gran día e non podemos rematar de outra forma que dicindo todos xuntos, viva Gondomar! No momento, señor alcalde, don Juan Francisco Ferreira, entrégalle unhas últimas palabras para rematar. Bueno, pois unha vez máis, grazas, Carmela, grazas, presidenta, grazas doblemente por estaros aquí e grazas porque Gondomar está crecendo tamén grazas a ti e será un feito, é cuestión de esperar. Por iso tamén queremos ter un agasallo contigo, do nome do pobo de Gondomar, do nome de todos nós, para ti. Bueno, e para rematar, decirvos que continuaremos da Praza de San Bieito ca festa da rosquilla que llevamos a dar agora inicio, pero non sin antes, e a pesar de que peque de reiterativo, de verdade, de corazón, vos lo digo, gracias por estar aquí, porque este é o pobo que a min me gusta. Primeiro, eu son enamorado de Gondomar, sabédelo. Pero cada vez que miro aquí a xente rodeada da Plaza do Concello e que estamos todos xuntos e sin distincións nin pelexas pasando un domingo como este, eso verdadeiramente non ten precio, é un orgullo para calquer político, para calquer alcalde, para calquer representante dos veciños. Quero que sigades así unidos, contentos, e iso é para o que estamos aquí, para facer unha comunidade mellor e dar un servicio público. Moitas grazas e para rematar vamos a acabar co himno galego, co noso himno, ca banda de música. Grazas.